A Pobra pechou o seu maio das letras coa presentación de Fora de xogo o libro gañador do Premio Carlos Mosteiro. A Casa da Cultura Raquel Fernández Soler encheuse esta mañá de literatura. O Concello Pobrense pechou o seu maio das letras coa presentación do libro Fora de xogo de José Luis Baños e gañador do 6º Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro. Premio que supón a dotación de 3.000 euros a publicación na colección Árbore da Editorial Galaxia e a repartición de exemplares entre os estudantes pobrenses. O autor da obra afondou sobre ela, un libro no que fala da historia de dúas nenas de Afganistán unidas polo fútbol e as súas normas. É un tema que eu quería que fose posible que todos e todas leeran. Porque é un tema que temos unha memoria como Dori. Sabéis quen é Dori, non? Sí. Temos somos memoria de Dori, olvidamos, esquecemos moi rápido. Isto fai 6 meses, 9 meses, un ano, era noticia, logo xa marchou, logo o esquecemos. Entón, igual que o premio lembra a figura de Carlos Mosteiro, esta novela lembra a situación que viven moitas nenas e nenos tamén no mundo. Transfondo que destacou a concelleira de Cultura da Pobra, Patricia Lojo. É unha obra que quizá vai máis alá de inculcar o hábito lector ou de inculcar un pouco a literatura galega na nosa lingua, non? Vai máis alá porque, ten un trasfondo máis importante nun momento crucial, reivindica os dereitos das nenas a través dun deporte, non? En unha situación de desesperanza. E eu creo que vai a ser unha historia moi bonita para todos vós. Engrosa a temática do catálogo ao abeiro de Carlos Mosteiro, que tamén é moi importante. Lojo e o alcalde da localidade, José Carlos Vidal, destacaron a importancia de ter este premio de literatura infantil que con obras como Fora de xogo fai reflexionar sobre a situación no mundo. Vos quero animar tamén a que leades este libro, que estou seguro que vos vai a gustar e seguro ademais que ides a sacar unha lección de vida da súa lectura. O director de edicións da Editorial Galaxia, Marcos Calveiro, definiu a obra premiada como reivindicativa de amizade e de igualdade. A todos os que estábamos no xurado, cando se valoraron todas as obras presentadas, nos encantou dende o comezo, e a todos vos recomendarvos a lectura. E pensar que cousas tan simples que dades por feito, que tedes todos os días, sin ningún problema, pois hai moitos nenas e nenos noutros lugares do mundo que non teñen acceso a moitísimas cousas. É algo tan simple, tan tonto como vos pode parecer xogar ao fútbol nun patio ou nun descampado. Hai moitas nenas no mundo que o teñen prohibido, que teñen que facelo as agachadas. Pois este libro fala deso, de dúas nenas ao que lle teñen prohibido xogar ao fútbol e que teñen que facelo as agachadas. E a vicepresidenta de Barbantía, outra das partes esenciais neste premio, Carlos Mosteiro, destacou a denuncia que fai a obra das desigualdades que hai no mundo. O libro é precioso e, ademais, é moi fácil de ler. Ten unha letra bastante grande, está moi ben ilustrado, e a temática tamén é moi interesante, vale? Porque é unha especie de denuncia dos lugares dos países do mundo onde non se cumplen os dereitos humanos. Nós temos a sorte de pertenecer a outro país, a outro mundo, onde sí se procura que se nos respeten, aínda que hai momentos puntuales nos que non é así. Nós podemos xogar ao que queiramos. Agora, cando eu era pequena, non estaba ben visto. Antes de rematar o acto, José Luis Baños recibiu o cheque co premio e o alumnado de sexto de primaria dos Salustiano Rieiras recibiu un exemplar de Fora de xogo para poder coñecer a súa historia.